A Xunta licitará cos orzamentos 2026 o proxecto para a construción da residencia de maiores de Ribeira, para que hai reservados 1 millón de euros. O Concello presentou 5 parcelas nas que se podería levantar esta infraestrutura. O pasado lunes producíase o cambio de goberno en Ribeira e tras o nomeamento de María San Pedro como alcaldesa do municipio chegou a primeira visita oficial. A conselleira de Política Social, Fabiola García, estivo este sábado no municipio onde deu a coñecer que a Xunta traballa para que a nova residencia de maiores sexa unha realidade. A alcaldesa ribeirense entregoulle as primeiras 5 parcelas que ten o Concello localizadas para estudalas como alternativa real para albergar esta infraestrutura tan demandada. 4 delas en diferentes parroquias, estamos a falar da parroquia de Oleiros, da parroquia de Corrubedo, parroquia de Carreira e parroquia de Artes, e unha tamén no que é pois o casco urbano de Ribeira. Polo tanto, son todas solares que teñen calificación de equipamento. Por ese motivo foi polo que foron elexidos, non, nesta primeira tandada, digamos, para ofrecerlle á Consellería de Política Social e Igualdade, porque creemos que son pois as que teñen unha opción máis rápida á hora de outorgar unha licencia, posto que sería pois xa cun simple trámite plenario, sin ter que depender de terceiros. Solares que non son de propiedade municipal. Son solares algúns de algunha comunidade de montes, outros son particulares, pero o que primeiro queremos facer é ter a claridade de que son aptos para a súa construción. A partir de aí, pois teremos que facer as xestións necesarias para poder comezar con outros trámites. Estas 5 propostas do goberno local chegan meses despois de que Política Social tivera que desbotar a idea inicial de emprazar a residencia de maiores nas Saíñas polos cambios á normativa estatal con respecto ás zonas inundables que se introduciron tras a DINA. Hai uns meses tivemos que anunciar ese cambio de ubicación da residencia de maiores, un cambio de ubicación provocado trala Dana de Valencia e os novos cambios normativos a nivel estatal que tiñan moi clara as novas zonas potencialmente inundables. Pois ben, naquel momento, cando rexeitamos a construción nesa parcela, tamén amosamos o compromiso da Xunta de Galicia de continuar adiante e o firme compromiso de construir aquí en Ribeira unha residencia pública de maiores para darlle esa atención residencial 24 horas. Ben, naquel momento non solamente amosamos ese compromiso da construción da residencia, senón que ao mesmo tempo a Xunta de Galicia lle solicitou ao anterior alcalde novas propostas, novas ubicacións, porque o noso compromiso é comezar o antes posible coa redacción do proxecto para construir o antes posible esa residencia de maiores que é moi necesaria. En toda a comarca, García apuntou que 5 meses despois dese ofrecemento seguían esperando esas propostas do anterior goberno municipal para localizar terreos nos que edificar a residencia de maiores. Que hoxe quero darlle as gracias tanto á nova alcaldesa, a Mariola, como o resto da corporación, porque na mesma semana da investidura, na mesma semana da toma de posesión, acabo de recibir por parte da alcaldesa unhas propostas para construir esta residencia de maiores. Unhas propostas que a Xunta de Galicia, a través dos seus técnicos e tamén todos os técnicos do Concello de Ribeira, vamos a proceder de forma inmediata ao análise, á viabilidade de todos estes terrenos, porque, insisto, a Xunta de Galicia, nestos orzamentos do ano 2026, prevé unha partida presupuestaria inicial de 1 millón de euros para comezar canto antes a redactar o proxecto da que será a residencia comarcal do Barbanza aquí en Ribeira. García destacou que nos orzamentos 2026 o gasto social continúa medrando. Prestarlle especial atención á dependencia, ás persoas maiores, construindo non solamente novas residencias públicas de atención residencial, senón mellorando tamén os servicios sociais en todos os concellos de Galicia.